E ás 12 da mañá 17 minutos deste 6 de maio falamos de alimentación. Imos falar con unha experta que traballa na Federación Alcer Galicia, chamase Nerea Nogueira, e vai estar esta semana no Centro Municipal A Escada, estará o venres a media mañá, ás 11:30, e vai falar sobre alimentación saudable. Alimentación saudable, evidentemente, que para pois, usuarios da Escada é importante, pero a mí me dá que é importante para todas e todos. Nerea Nogueira, moi bo día. Moi bo día, Francisco, que tal? Isto de alimentarnos saudablemente, deberíamos telo todo na nosa lista de prioridades, non? Sí, correcto, eu penso que ao final, pois unha alimentación saudable, eu sempre digo, non cura nada, pero axúdanos a ter pois unha vida máis saudable, máis sinxela. E en que sentido ides a orientar esa charla? Porque, como decía, Nerea estará con os usuarios e usuarias de A Escada este venres. Unha hora, ademais, Nerea, sobre as 11:30, ideal para que logo, cando cheguen a casa, xa teñan a idea para comer ese día o máis saudablemente posible, non? Como orientades a conferencia? Pois mira, o Obradoiro sí que vai ter así un enfoque moi sinxelo, moi práctico, adaptado aos usuarios, centrarase sobre todo pois en aprender que alimentos debemos de consumir máis a miúdo e cales debemos de consumir máis opcionalmente, non menos veces por semana, por así dicilo. Faremos actividades nas que ensinaremoslle principalmente pois ferramentas visuais como son a pirámide alimentaria e tamén a técnica do plato saudable de Harvard. E todo eso para os usuarios da Escada, pero decía, evidentemente, todas e todos, independentemente da nosa condición, a mí me parece que a nivel xeral, que máis e que menos necesitaba un pouquiño unhas nocións básicas que imagino que non sempre respetamos, non? En que fallamos? Non, en que fallamos? Bueno, pois, a ver, eu sempre digo que en xeral se nos centramos nun plano global ou mundial, sí que é verdade que en España pois temos uns hábitos alimenticios bastante bons, non, en comparación con outros países, pero sí que é verdade pois que a tendencia actual, sobre todo nas persoas máis novas, pois é a consumir bastantes alimentos pois procesados. Neste sentido, nun plano xeral da alimentación, eu sí que o que recomendo é unha frase que dicimos moitos nutricionistas, que é máis mercado e menos supermercado. Neste sentido, pois, mercar máis produtos frescos, eu sempre explico que non teñan etiqueta, como froitas, verduras, carne, peixe, así, consumir menos produtos procesados, que son aqueles que teñen pois unha lista de ingredientes máis longa, por dicirlo de alguna maneira. Estaba pensando eu no da lista de ingredientes, ese é precisamente un indicativo para o que sexa profano ou profana, un indicativo moi claro. Canto menos ingredientes na lista, mellor. Sí, en xeral mellor. Dentro dos alimentos procesados, non, sempre podemos distinguir un pouco os que son, por así dicilo, pois saudables, que, por exemplo, pois un paquete de pasta, un paquete de arroz ou incluso pan, non? Que van ter unha lista de ingredientes moi curta, e despois están pois alimentos que deberíamos de consumir menos a miúdo, como igual poden ser pois uns cereais con moito azúcar, que xeralmente teñen unha lista de ingredientes moi longa. Entón, eu, como recomendación xeral, si que lles digo aos meus pacientes que se teñen que consumir algún produto procesado, pois que empreguen a regra de mercar aqueles que teñan pois menos de 5 ingredientes no listado. Evidentemente, imagino que como acabamos comendo ten moito que ver con a influencia de moito medio de comunicación, do entorno, pero non sei se na túa experiencia nas familias o facemos ben a hora de transmitir os vos valores e os vos hábitos aos máis novos. Falabas antes da mocidade. Como nos portamos? Transmitimos o que debemos ou non? Bueno, eu penso que sí que en xeral, pois os pais teñen bastante conciencia, pero despois sí que é verdade que cando os fillos nos piden algunhas cousas, non, que pois imagínate que queren chocolate ou chucherías ou así, despois sempre cedemos, ou eso é o que eu vexo.
Entón, sí que é verdade que algunhas veces algúns pais pois dime que o meu fillo non come comida, solo come pois lambetadas ou cereais ou galletas, é o único que lle apetece. Eu nese sentido pois sí que recomendo que non abusen de ter esos produtos na casa, porque se, por exemplo, na casa non os hai, se os nenos teñen fame, pois terán que acudir a comida que haxa na casa, non? Pois froita, verdura, carne, peixe, este tipo de produtos. Hai mitos sobre isto que ao mellor transmitimos mal, por exemplo, o tema de a copiña de viño que non pasa nada por tomar unha ao día, que unha cerveciña non pasa nada, que, como decían as aboas, neno, é que comes pouco tociño, que estás como moi flaco, non? Supoño que hai mitos que ao mellor non son máis ca eso, mitos, e que deberíamos desterralos, ou non? Sí, como diz Francisco, respecto á nutrición hai moitos mitos alimentarios que estamos pois moi acostumados a oír. Por exemplo, o que diz da copa de viño é algo moi habitual e que incluso hai xente que defende que o seu médico pois llo recomendou. Eu nese sentido pois sempre recomendo acudir a un profesional da nutrición que ao final vai a ser a persoa máis actualizada no tema. Por exemplo, respecto do viño, en ningún caso o alcohol vai ser beneficioso. Sí que é verdade, porque ao final os nutrientes que poden ser beneficiosos do viño pois os podemos encontrar en froitas, ¿no? Por exemplo. Sí que é verdade que, bueno, se o consumimos, pois ten que ser sabendo que non é algo positivo, pero, bueno, simplemente pois sen autoengañarnos, ¿no? Ahora falabas, non, de pacientes, de xente que acude. Como temos o da cultura de acudir a un nutricionista? Aí o mellor nos falta tamén hábito de facelo. A figura do nutricionista que a min personalmente me parece debería ser importante e presente, que comeza a estar presente, por exemplo, en colexios, pero non sei se aínda esa presencia é suficiente para as necesidades que hai. Sí, a ver, sí que é verdade que é unha figura que queda un pouco relegada ao ámbito privado, non? O que me parece a min é que iso é unha pena, porque non todo o mundo se pode permitir, pois, pagar, por así dicilo, por ir a un nutricionista. Dende ese punto de vista, eu sí que penso que bueno, que deberíamos de estar, de ter máis presenza na sanidade pública, non? Aquí en Galicia, pois, no Sergas, que é verdade que fai 2 anos que entrou pois a nosa categoría, non? Pero bueno, todavía queda moito por avanzar, non? Porque sí que é verdade que é un servizo que deberíamos de poder optar de maneira pois gratuita. Estamos a falar con Nerea Nogueira, que é nutricionista, traballa na Federación Alcer Galicia, estará este venres en o Centro A Escada dando unha charla sobre alimentación saudable e estamos a aproveitar a preguntarlle precisamente, bueno, se nos alimentamos ben, nos está a decir que temos que ir ao natural, ao fresco, que é o mellor, canto menos ingredientes, mellor. Eso para que unha persoa que nos debemos cuidar todos, en definitiva, pero sobre todo se temos unha enfermedade moito máis, e para previlas moito máis. Nerea traballa en Alcer e Alcer, Nerea, leva moitísimos anos traballando a prol de mellorar a calidade de vida e a saúde das persoas con enfermedade renal. O problema está, como me decides moito dende Alcer moitas veces, que o tema de ter un problema renal ou mellor, como é unha enfermedade que pasa desapercibida, resulta que o temos e non nos estamos cuidando e coa alimentación non nos estamos facendo ningún favor, non? Aí hai que ter cuidado. Sí, correcto. Ao final, sí que é verdade que a min, pois, unha das partes que máis me gusta como nutricionista é un pouco a abordaxe das patoloxías, non? Neste caso, pois, eu, como dis ti, Francisco, pois traballo en Alcer, que é unha asociación de loita contra as enfermidades renais, e nela, pois, ofrecemos servizos, como o servizo de nutrición, que son gratuitos, vale, para todos os usuarios, pois, que o precisen. E nada, pois neste sentido sí que é verdade que a nutrición pois cobra unha vital importancia, porque sí que é verdade que estar pois máis mal alimentados cando temos unha patoloxía pois pode ter riscos, non? Por exemplo, nas persoas coas que traballamos, un
un factor nas analíticas como é o potasio pode estar moi alto se non levamos unha alimentación adaptada e o que pode desembocar, por exemplo, pois é incluso nun infarto. Nese sentido, pois sí que temos que ser pois máis quisquillosos, non máis tiquismiquis coa nutrición. Bueno, coa saúde, coa alimentación, canto máis tiquismiquis me parece que moitísimo mellor e deberíamos sempre, sin caer evidentemente na obsesión, pero bueno, intentar cuidarnos, porque como di o outro, Nerea, a saúde é o que importa. Que conclusión así final, que consello darías á xente? A alimentación sempre vixala un pouquiño. Eu supoño que como somos os galegos, o equilibrio, non? O exceso nunca. Sí, exacto, un pouco que distí, non, sen ser redundante, pero intentar eso, tamén non caer en obsesións, porque nunca son boas, eu nese sentido, pois como nutricionista, nunca proibo ningún alimento, non? Pero sí que, bueno, como distí, Francisco, pois ter un pouco un equilibrio, que se hai unha festa ou son festividades, pois sempre vamos a comer así algún alimento que non deberíamos de consumir a diario, pois, pero que no día a día intentemos coidarnos e levar pois unha alimentación o máis saudable e fresca posible, que aquí pois temos acceso a moitos produtos que teñen moi boa calidade. Por certo, Nerea, os nutricionistas seguides os vosos propios consellos ou tendes que acudir a outro nutricionista? Pois a ver, depende, non? Sí que é verdade que ás veces pois é como se di noutros oficios, non? Que casa del herrero, cuchillo de palo. Depende un pouco. Sí que é verdade que nun plano xeral sí que penso que somos persoas bastante comprometidas coa nosa alimentación, pero ao final, pois, somos persoas. Igual un día me pillas desayunando unha napolitana de chocolate por aí e disfrutando a tope. Bueno. Así que, pois nada, despois sí que é verdade que igual de repente, aínda que sexas nutricionista, pois pode surxirte unha patoloxía da que non estás especializado e ter que acudir a unha persoa que este especializada nese tipo de alimentación, non? Pero bueno, así, en líneas xerais. Pois Nerea Nogueira, nutricionista da Federación de Alcer Galicia, o venres está na escada, hoxe pasou por Radio Culleredo por nos nosos micrófonos para lembrarnos esa oportunidade de alimentarnos ben e cuidar a nosa saúde. Só temos unha vida e hai que aproveitar o mellor posible e coa saúde non hai que xogar. Nerea, moitísimas grazas, moi amable por atender a nosa chamada hoxe. Moitísimas gracias a vos tamén. Un saúdo. E nos